Bos días a todos, volvemos a comparecer. Veño de manter unha xuntanza por videoconferencia cos representantes e candidatos dos principais partidos políticos que concurren ás eleccións autonómicas previstas inicialmente para o 5 de abril e tamén de manter unha longa reunión para avaliar o estado da situación da estado de alarma e da situación da sanitaria en Galicia. Quero, en primeiro lugar, subliñar o ánimo constructivo deste diálogo por parte de todos os intervintes. O que está sucedendo é novo, sin dúbida para todos, é novo para os cidadáns, é novo para o sistema sanitario, é novo para os gobernos e tamén é novo para os partidos da oposición que estaban legitimamente centrados nas eleccións e que non teñen pois responsabilidade de gobernar neste momento. A mí me gustaría dicir, excluindo a Xunta de Galicia, porque non me corresponde dicilo, que en termos xerais hai unha reacción moi estimulante por parte de todos. Cada un dende a súa óptica, dende a súa posición, coincidimos máis ou coincidamos menos, foi unha reunión fluida e unha reunión constructiva. Chegamos en Galicia e fora de Galicia en diferentes momentos, pero agora estamos todos no mesmo lugar, que conscientes da dificultade a que nos enfrontamos en todo España e tamén conscientes de que cada un ten que asumir e cumplir as súas responsabilidades individuais para poder cumplir a responsabilidade colectiva. Para todos, e así o constato despois desta reunión, a loita contra esta pandemia non é que sexa unha prioridade. A loita contra a pandemia é a nosa única ocupación. Como saben, quixen fixar esta reunión despois da conferencia de presidentes para poder explicarlles con detalle o alcance da mesma, cousa que fixen na primeira parte da reunión. En primeiro lugar, en todo caso, tamén quixen informar e informo a todos vostedes da situación sanitaria que nestes momentos, fai unhas horas, estaban nos hospitais e no Servicio Galego de Saúde. Neste momento en Galicia hai 239 casos activos, dos 245 detectados en total dende o inicio da crise, 181 nos seus domicilios, o 75,7%, 49 hospitalizados, o 20,5%, e 9 en UCI, o 3,8%. Se mantén en dúas persoas, as que lamentablemente temos que engadir unha terceira como falecementos. Esta mañá, no Hospital Universitario da Coruña, un paciente que tiña patoloxía asociada lamentablemente perdeu a vida, ademais da súa patoloxía, como consecuencia adicional de esta infección. Non houve alteración tampouco no número de altas, polo momento temos 4 altas. E quero neste intre volver a enviar o meu afecto ás familias que perderon o ser querido, as 3 familias que perderon o ser querido e tamén o apoio, o noso apoio aos que están a vivir nunha situación de preocupación, incluso de angustia. Hai razóns para preocuparse, pero tamén hai razóns para confiar. Como digo, quixen informarlle sobre o contido da conferencia de presidentes celebrada onte, así como xa saben o Real Decreto Goberno establece que as comunidades autónomas quedamos baixo o mando e coordinación do presidente do Goberno e dos ministros designados no propio Real Decreto que declara o estado de alarma. Hai unha serie de resolucións dictadas polo Goberno Central no día de onte e no día de antonte relativas a interior, relativas a transportes, relativas a sanidade que, lóxicamente, nós seguimos cumplindo como non podía ser de outro xeito. Hai unha maior decisión de agrupación ou de agrupamento das informacións sanitarias que irá dando o Ministerio de Sanidade, non sabemos se durante unha ou dúas veces ao día. Nos faremos eco unha vez que o Ministerio de Sanidade nos autorice para dar información de outras comunidades autónomas e do conxunto de España e facer as valoracións relativas nas comparacións coa Xunta de Galicia, é dicir, coa situación sanitaria de Galicia. Por outra parte, a comunidade sigue a ser representada polo seu goberno autonómico, insisto, tutelada
polos ministros e polo presidente do goberno, e, reitero, Galicia vai a seguir cumplindo as instruccións do mando único que está ao fronte desta situación de alarma. No ámbito das nosas responsabilidades seguiremos complementando as nosas competencias e seguiremos actuando de acordo con estas instruccións que recibamos en tempo real. Por outra banda, algo que quixen falar coa oposición é a situación na que está neste momento o noso sistema sanitario. E despois de darlle os datos que acabo de referirlles, teño que dicir que a resposta dos profesionais está sendo impecable. Neste momento estamos dando unha boa resposta a todos os casos e hai, ademais, cada vez máis colaboración cidadá que hai que agradecer. Hai unha menor frecuentación ás urxencias, o cual agradecemos dunha forma explícita, porque neste momento as urxencias hospitalarias máis que nunca están para patoloxías graves ou moi graves. Pero temos que seguir preparados para o que pode vir. En Galicia seguimos cunha taxa de contagio aproximadamente a metade da taxa de contagio de media estatal, por tanto estamos mellor que o resto de España, o cual non significa, insisto, que nos próximos días a nosa situación se poda ir deteriorando e se poda ir aproximando a situación media do resto de España. Neste sentido, quero sinalar que onte pedín ao presidente do goberno que nos trasladara os estudios sobre as previsións que manexan diferentes escenarios para ir prevendo distintas contingencias. Refírome aos estudios epidemiolóxicos de como se prevé o pico e o comportamento das próximas semanas nos distintos territorios de España en función dos modelos chinés, do modelo coreano, do modelo italiano e tamén do modelo da Comunidade de Madrid ou da Comunidade Vasca ou da Comunidade da Rioja. Todavía non temos ese estudo, en canto o teñamos, lóxicamente traballaremos con máis seguridade. Así como é coñecido, puideron percibir os usuarios, estamos reforzando as liñas gratuitas dos teléfonos, seguro que aínda temos algunha cola en algún deles. Quero dicirlles que hoxe en varios centros de saúde se iniciou a atención telefónica, e eu lle agradezo aos profesionais que están atendendo telefónicamente dentro dos centros de saúde aos seus pacientes, e temos en previsión probablemente a partir do mércores contratar un novo servizo telefónico para garantir que as esperas sexan as menores posibles. Reitero o que trasladei aos grupos e o que onte trasladei a todos os cidadáns de Galicia. A maior preocupación dentro de este contexto xeral de preocupación é os suministros. Recibir as mascarillas, as lentes de protección, o vestimento de protección, en definitiva, protexer os profesionais sanitarios e tamén protexer as persoas que están dando servizo aos maiores ou que están dando servizo nos ámbitos do comercio, da alimentación, en definitiva, de aqueles establecementos que permanecen abertos. Isto lle corresponde dende o día de onte pola noite ao Ministerio de Sanidade, de acordo coa avocación de competencias que fixo o propio ministro, que ten competencias para requisar calquer tipo de material fungible ou material mecánico e, por lo tanto, para nós o punto álxido neste momento é solucionar esa contingencia. Propuxemos tamén poder contar con residentes no último ano como profesionais a todos os efectos, cousa que o Ministerio de Sanidade aceptou na resolución do día de onte, e tamén estamos preparándonos para dar a maior resposta posible nos momentos de maior intensidade. E, por lo tanto, quero agradecer a disponibilidade que algúns emprendedores, como os donos dos hotéis, nos teñen trasladado no caso de que necesitemos medicalizar algún centro hoteleiro. A oposición fixo propostas, boa parte delas coincidentes coas da Xunta de Galicia, se comprometeron en remitilas por escrito, seguro que son útiles, sobre todo para avaliar a prioridade desas propostas. A maioría delas serán remitidas ao Goberno Central, que ten neste momento as competencias referidas na declaración de estado de alarma, e as que se refiren á Xunta de Galicia, por suposto que serán benvidas. Tamén se fixeron propostas no ámbito da contención, e iso tamén é importante. Nos acabamos de remitir ao Goberno de España unha serie de propostas que onte lle trasladábamos ao presidente do Goberno, aos presidentes autonómicos, para que, no seu caso, se teñan en conta
nas decisións económicas que o Goberno Central ten previsto adoptar no Consello de Ministros a celebrar o próximo martes, é dicir, mañán mesmo. Hai coincidencia tamén mayoritaria por parte dos grupos con representación parlamentaria. A todos nos preocupa a situación dos traballadores que poden quedar afectados, empezando polos autónomos. A todos nos preocupa a situación das pequenas empresas, das medianas empresas, pero tamén das grandes corporacións. Nos preocupan, por suposto, os máis vulnerables, as persoas máis vulnerables, as persoas sin recurso, as persoas en fogar, as persoas por debaixo do umbral da pobreza. En este sentido, estamos adoptando decisións dende o primeiro día e tamén creemos que os profesionais de sanidade son, desde o punto de vista de seguridade laboral, a maior preocupación de calquer goberno responsable. Mañá o Goberno aproba o paquete de medidas económicas e sociais que leva días anunciando e eu, para poder completar o que decida, o Goberno, pois como digo, trasladei ao presidente no prazo sinalado antes das 13 horas desta mañá distintas propostas. Si lles parece, a proposta e os asuntos que consideramos que deben ser prioritarios foron expostas aos grupos dos grupos parlamentarios e tamén algún partido que non ten representación parlamentaria pero que estuvo na reunión, e non me vou a demorar en desglosalas, simplemente facer fincapé en algunhas delas. Reiterar que a primeira proposta é a prioridade sanitaria. E por iso a primeira petición do Goberno da Xunta de Galicia, unha vez que o Ministerio de Sanidade requisa todo o aparataxe e os fungibles, é que nos traslade, así o concretamos nas propostas, pois todo tipo de material que necesitamos para prestar con maior seguridade tanto a asistencia social como a asistencia a protección civil e asistencia sanitaria, por suposto, que nos dote de equipamento, de produtos de protección e intervención. Así mesmo solicitamos a ampliación do fondo de contingencia para o ámbito sanitario, toda vez que os ingresos da Xunta de Galicia polos propios impostos probablemente nas próximas semanas sexan cero ingresos e por conseguinte necesitamos un caudal de liña presupostaria para ir axustando o gasto, o presuposto adicional ou extraordinario que necesitamos nos servizos sanitarios así como nos servizos sociais. En canto a medidas financeiras, consideramos necesario a apertura de liñas de liquidez extraordinarias, moi extraordinarias, unha liña de avais do ICO para todas as empresas. Estamos falando de 400.000, 500.000 millóns de euros. Isto é un plantexamento que ven da República Federal Alemana. Pensamos que a economía ten que ter a seguridade de que os pagos se van a atender, de que as liñas de crédito que solicitan as empresas, os bancos as van a facilitar, e para iso se necesita avales, e o aval que lle interesa ás entidades bancarias é o aval do propio Estado. A flexibilización das reglas fiscais para as comunidades autónomas. Coñecer os recursos financeiros que vamos a ter durante este ano, os recursos ordinarios, todavía non os coñecemos, e unha vez superada a crise, pois lóxicamente propoñemos facer un balance do impacto financeiro nas contas das administracións públicas, tanto da Xunta de Galicia como dos concellos. No ámbito rural tamén propoñemos medidas como prorrogar, mentras dure o estado de alarma, todos aqueles contratos que vayan perdendo a súa vixencia, por exemplo, os contratos de recollida do prezo do leite e outros, evitar así unha situación de interinidade para o agricultor e o gandeiro. Tamén no ámbito do transporte público creemos necesaria limitar a capacidade dos servizos do transporte público de viaxeiros por estrada, ferroviarios, aéreos e marítimos, de acordo co contexto da resolución do Ministerio, así como un fondo de contingencia para evitar ERTES no sector do transporte. En canto aos suministros, votamos en falla no decreto que se engadan os servicios básicos de abastecemento e saneamento, os de suministro de enerxía eléctrica, xa que todos, evidentemente, son básicos para a población, e o capítulo aparte merece, por suposto, as medidas de apoio ao tecido productivo para evitar a súa destrucción irremediable de algunhas empresas durante esta crise e permitir a súa recuperación
cando se volva a normalidade productiva. Reclamamos, pois, facilitar a liquidez nos sectores afectados con 3 grandes bloques de medidas. Insisto, inxectar liquidez a todas as administracións para que podamos non só non recibir ingresos dos impostos propios, senón aprazar as taxas, os precios públicos e calquer tipo de figura tributaria. Unha liña do ICO para aportar liquidez tamén ás administracións públicas e aprazar sen custe o pago da cota de préstamos a empresas e autónomos. No referido a autónomos, queremos que se exima do pago do 100% da cota aos afectados e estender unha tarifa plana de autónomos unha vez se decrete o fin do estado de alarma. E tamén propoñemos outras medidas de apoio e de exención de pagos e impostos a traballadores por conta allea e as empresas, con independencia do seu tamaño. Calibramos o apoio ás empresas, algunhas delas xa temos relatado fai uns instantes, pero as calibramos en función do volumen de traballadores e do volumen de importancia por facturación das propias compañías. Entro no último asunto tratado cos representantes dos grupos políticos. Falamos, lóxicamente, das eleccións autonómicas que estaban previstas celebrar o 5 de abril. Como xa levo defendendo unha semana, todos coincidimos xa en que esas eleccións non se poden celebrar en ningún caso na data inicialmente prevista. Por lo tanto, non se poden celebrar as eleccións autonómicas o próximo 5 de abril. Para min, hai xa motivos desde fai días e, por lo tanto, para min estaban desconvocadas desde fai varios días e algunha semana. O que falta só é executalo formalmente, agora, ademais, co aval de todos os grupos políticos. E así o articularemos legalmente. Algúns partidos falaban de cando se fixaría a data, se era razonable fixar a data de forma inmediata, incluso con algunha data certa. Nós pensamos que neste momento non parece posible fixar unha data certa en ningún caso, nin andar dando voltas sobre datas certas. Creo que todos debemos estar a outra cousa. Mañá vamos a volver a reunirnos, o Goberno da Xunta de Galicia e eu mesmo me comprometín co resto dos grupos políticos a adoptar dúas decisións. En primeiro lugar, deixar sin efecto as eleccións autonómicas convocadas. E, en segundo lugar, en reactivar as eleccións autonómicas de acordo co unha normativa que estamos construindo e que mañá se porá a disposición dos partidos políticos para a súa avaliación e para o seu coñecemento explícito. Tamén adxuntando un informe da Asesoría Xurídica Xeral para conocer e avaliar ese texto que vamos a intentar redactar entre esta tarde e mañá pola mañá para poder entregar aos grupos. Tamén me comprometín en que unha vez que ese texto se remita aos grupos, unha vez que ese texto coñezan os grupos parlamentarios, remitir ese texto á Xunta Electoral para oír a Xunta Electoral antes de aprobar definitivamente a suspensión ou deixar sin efecto a data do 5 de abril e reactivar o período electoral de acordo cos condicións de un proxecto de decreto que aprobaría o Goberno de Galicia. Oxalá poidamos estar pronto falando de eleccións, porque quere dicir que superaríamos esta situación, pero polo que a min respecta, as eleccións, reitero, están absolutamente fora da axenda do Goberno e do seu presidente. A elección prioritaria, a elección única, a elección que temos neste momento todos os galegos é derrotar a pandemia. Esa é a elección que lamentablemente está convocada e non sabemos durante tanto tempo ou canto tempo vai a durar esa convocatoria. A democracia galega é unha democracia madura que aprendeu a priorizar a súa unidade nos momentos críticos. Este é un momento crítico que require xuntar vontades nunha soa dirección e os cidadáns galegos xa o están facendo cun compromiso exemplar
que debe enchernos de orgullo e que debe continuar mentras a situación non estea superada. En definitiva, igual que onte, por máis diferenzas que poda haber no presente e puido haber no pasado, eu quedome con todo positivo, tanto da actuación do Goberno Central como da resposta da inmensa maioría dos presidentes autonómicos, como tamén da reunión que acabamos de manter cos grupos políticos en Galicia. O que temos por diante é difícil, e volvemos a reiterar, será moi duro, pero temos que ser fortes porque Galicia Xunta é máis forte. Enfrontámonos a un problema que non vivimos nunca antes, pero tamén podemos facernos máis fortes que nunca se estamos máis unidos que nunca. Quero reiterar, o direi sempre que teña comparecencia, o meu recoñecemento a todos os profesionais da sanidade. A todos. O personal facultativo, por suposto. O personal de enfermería. A todos os técnicos. A todo o personal sanitario. A todo o personal non sanitario. A todo o personal de xestión dos áreas de atención primaria e dos hospitais. A todos os equipos directivos das áreas de saúde. Por suposto, a todos os médicos e a todo o personal sanitario de todos os centros de saúde e dos puntos de atención continuada. O meu agradecemento a todos, tamén os que están traballando, os que están garantindo os suministros, os que están facilitando a alimentación de todos os galegos sin restriccións, a todos os farmacéuticos, a todo o personal das ópticas, a todo o personal sanitario que ten consulta e que, grazas a manter a súa consulta aberta, pode desconxestionar as consultas dos servizos sanitario público, a todos os que están traballando en servizos esenciais, a todos os empregados públicos que viñeron hoxe a traballar e a todos tamén os empregados públicos que están localizados e que están teletraballando na súa casa. A todos eles. O meu agradecemento explícito ás forzas e corpos de seguridade do Estado que velan porque se cumpla a legalidade, que é o mesmo velar por nós. O meu agradecemento e comprensión e implicación a todo o pobo galego que está demostrando que sigue ser un pobo exemplar. Eu quero tamén reiterar o meu compromiso de que imos estar lealmente ao carón do Goberno de España, coordinados e seguindo as súas instruccións nos asuntos que o Goberno Central ten abocado para sí. Os diferentes partidos imos estar xuntos e aquí xa ninguén ten siglas políticas. A nosa sigla é a sigla do pobo de Galicia, é a sigla da responsabilidade. E tamén teñen a miña palabra de que eu non me vou a mover de aquí ata que os galegos poidamos por fin respirar tranquilos. Eso creo que é a miña obriga como presidente do Goberno da Xunta de Galicia, como presidente de Galicia, vou a cumprir a miña obriga como calquera de ustedes a cumprirían se están no meu lugar. Vamos a seguir traballando e non esquezan que deben de seguir cuidándose. Moitísimas gracias e boas tardes. Sí. Radio Televisión de Galicia. Na situación actual vostede continuará a ser a única persoa competente para convocar as novas eleccións. En que prazo, se é partidario de que coincidan outra vez coas vascas e incluso coas catalás? De acordo coa información que me facilita a Asesoría Xurídica Xeral, a Asesoría Xurídica Xeral entende que o órgano competente para convocar eleccións sigue sendo o presidente da Comunidade Autónoma. Así o entendeu esta mañá o presidente do Goberno Vasco. En segundo lugar, mañá vamos a ter unha xuntanza. Todos os grupos políticos nos gustaría, si legalmente é posible, que as eleccións se retomasen no punto en que se suspenden. É dicir, si levamos varias semanas de pre-campaña, agotados os 54 días, que tiñamos agotados desde que a convocamos en febreiro, que se suspenda e que se reactive no mesmo punto en que decidimos deixala sin efectos. Eso é o que os grupos hoxe
digamos que consensuamos. Cuestión distinta é que eso legalmente se poda facer, e isto é o traballo da asesoría xurídica que nos lo refira. A partir de mañá vamos a intentar buscar unha fórmula xurídica para dar un pouco de certidume dentro do estado de incertidume no que estamos. Evidentemente as eleccións nunca se poden celebrar na mentras non finalice o estado de alarma declarado polo Goberno Central e na mentras non finalice o estado de emerxencia sanitaria declarado pola Xunta de Galicia. Só cando se den estas dúas consideracións se pode retomar o período electoral. Como estas dúas consideracións son indeterminadas e incertas, o texto do decreto que estamos amparando, que estamos construindo, ten que considerar estes dous elementos esenciais. Por tanto, hoxe o que quedamos e acordamos, en primeiro lugar, deixar sin efecto a convocatoria para o 5 de abril e, en segundo lugar, retomar as eleccións no punto en que as deixamos a través de un decreto que será escoitada ou remitido previamente á Xunta Electoral para escoitar e oír o que a Xunta Electoral nos propón. Sobre si van a coincidir coas vascas ou non, non o sabemos con exactitude, entre outras razóns porque non sabemos cando vai acabar o estado de alarma sanitaria en Euskadi. Sabemos que o estado de alarma en España o lógico é que acabe o mismo día, pero o estado de alarma sanitaria en Euskadi non sabemos cando acabará. A súa situación epidemiolóxica hoxe é distinta a de Galicia, pero pode ser que a de Galicia pois pode ser distinta a de Euskadi cando pasen unhas semanas. Si me gustaría, desde o punto de vista de principios básicos, os que me veño atendo dende o ano 2009, no ano 12, 16 e ata agora, 20, me gustaría. O cual, insisto, isto non podo acreditalo nin confirmalo porque non sabemos o estado de alarma sanitaria como vai evolucionar en Euskadi ou en Galicia. E se coinciden ou non coas catalanas o ignoro absolutamente. Non sei cal é o posicionamento do presidente da Generalitat. Sí, nesta liña Faro de Vigo dice que en Euskadi concretaron celebrar eleccións o primeiro domingo libre tras o levantamento do estado de alarma. Si é partidario de tomar a mesma decisión. Sei que hai un acordo dos grupos parlamentarios dos partidos políticos en Euskadi. Sei que o Lehendakari, porque efectivamente estivemos en contacto, ten previsto esa regra con carácter xeral, e sei que o Lehendakari vai tamén escoitar a Xunta Electoral Vasca. Por tanto, nos parece que eso pode ser unha fórmula apreciada e apreciable por parte dos grupos políticos en Galicia. Hai unha diferencia, os grupos políticos en Galicia entenden que se debe de retomar no punto en que se suspenden, é dicir, se agotamos 15 días dos 54, pois estos 15 días non se poderían recuperar. Sin embargo, a decisión, polo menos a que coñecemos no goberno vasco, é que o goberno vasco a reabrir o período de 54 días. Aquí hai unha discrepancia entre a decisión do goberno vasco e entre aspas, o consenso básico que chegamos hoxe dos grupos, con independencia que teñamos que testar xurídicamente, que é o traballo da asesoría xurídica xeral. Por conseguinte, neste momento é moi difícil poder saber con exactitude si isto vai a ser idéntico ou non. Creo, en todo caso, que por razóns de prudencia e seguridade xurídica debemos de extremar o informe e o estudo xurídico para que esta innovación que vamos a producir no ámbito electoral de España sexa unha innovación sustentada sólidamente sobre bases xurídicas ben construídas. Praza Pública comenta que dende hai máis de 2 semanas hai 12 altos cargos xuntos da Xunta vacantes por concorreren ás eleccións. Prevé facer novos nomeamentos para eses cargos? É certo, hai unha serie de altos cargos da Xunta de Galicia que están vacantes desde o punto de vista de centros directivos. En todo caso, todos esos centros directivos teñen unha persona, un cargo que está asignado a esa responsabilidade.
as xefaturas das delegacións territoriais están asumidas polo secretario xeral da delegación, e, por tanto, ese órgano está delegado na Secretaría Xeral e está funcionando con normalidade, e depois os altos cargos da Xunta de Galicia tamén teñen delegacións noutros centros directivos. En todo caso, non hasta que teñamos un escenario do decreto de nova convocatoria electoral, non creo que forme parte das preocupacións do goberno facer esos nomeamentos, e en función de como vaya indo a evolución epidemiolóxica en Galicia iremos vendo se isto vai para longo, pois si tomamos algunha decisión ou non. En todo caso, non me preocupa este asunto neste momento. Cadena Ser pregunta que pasa co Parlamento de Galicia, se funcionará só a Diputación Permanente se as eleccións se demoran moito tempo. Sí, o Parlamento de Galicia está disolto. Non hai posibilidades legal, polo menos non coñecemos ninguna posibilidade legal de deixar sin efecto a disolución parlamentaria. Cando o Parlamento está disolto, funciona a Comisión Permanente. A Diputación Permanente, perdón. Quedaron os grupos parlamentarios en avaliar as distintas formalidades e fórmulas, frecuentación de funcionamento da Diputación Permanente. Eso é un dos compromisos que asumimos na mañán de hoxe. Ata aquí agrupamos as de eleccións, ahora pasamos ás relativas ao coronavirus. El diario.es pregunta qué está sucediendo en la frontera con Portugal al respecto de límites y controles de mercancías y cuántos centros médicos privados han sido intervenidos por la Consejería de Sanidade, cuántos profesionales y con qué órdenes e indicaciones. En primer lugar, a competencia para concretar o tráfico de mercancías e de persoas na fronteira con Portugal, a competencia exclusiva do Estado. Si é certo que eu lle pedín ao presidente do goberno dunha forma explícita, tamén ao presidente de Extremadura, que fixese controles e establecese un operativo de común acordo co goberno portugués, cousa que, polo que se nos di, eso está implementándose e está funcionando. Hai controles na fronteira entre Portugal e España a través de Galicia, e entendo que en toda a fronteira de Portugal e España é a fronteira máis longa de toda a Unión Europea. Por conseguinte, é necesario blindar esa fronteira de acordo cos mecanismos entre os dous gobernos da República Portuguesa e de España. Outra pregunta. E cuántos centros? Nós temos preavisado a todos os centros sanitarios concertados ou privados da necesidade de manter unha comunicación permanente do grado de ocupación, por suposto, de todas as incidencias sanitarias, e están todos preavisados. Ademais, o Ministro de Sanidade faculta aos servicios de saúde de forma explícita a ocupar, cando sexa necesario, esos centros concertados ou privados. Neste momento, cos recursos propios do Servicio Galego de Saúde, digo, neste momento, son suficientes. Pero temos ese colchón autorizados polo Goberno Central, polo Ministro de Sanidade, explícitamente os servicios sanitarios para poder utilizar toda a infraestructura dos hospitais privados ou dos hospitais concertados. Insisto que neste momento non é necesario para o Servicio Galego de Saúde. Temos aforos e temos personal para poder ofrecer un servicio de calidade. Galicia Confidencial pregunta se hai algún protocolo para coñecer o número de afectados e ingresados, que hai uns días actualizabas a información 3 veces por día e que agora xa non. Se hai algún protocolo para a realización de probas diagnósticas, porque en Cataluña e Madrid xa se limitou a casos severos. É certo que o Ministerio de Sanidade nos mandou, digamos que un recordatorio sobre que só lle corresponde ao Ministerio de Sanidade informar do grado da pandemia. Nós entendemos que eso é compatible con que Galicia siga informando da súa situación sanitaria, e o seguimos facendo, pero é certo que a toma de información acaba de abocala para sí o Ministerio de Sanidade. Por lo tanto, nós non temos información do resto de comunidades autónomas, como tiñamos antes, ata que o Ministerio de Sanidade non la remita. O que sí creo é que nós debemos de seguir informando a Galicia da situación sanitaria do noso sistema público de saúde en conxunto de todo o sistema sanitario galego. A segunda cuestión era... si había algún protocolo para a realización de probas diagnósticas.
É certo que onte houve unha videoconferencia, no momento en que o ministro de Sanidade estaba comparecendo en Moncloa, houve unha videoconferencia entre os conselleiros de Sanidade e o secretario xeral do Ministerio de Sanidade, e aí se valorou, me gustaría ser preciso, porque non coñezo exactamente cal é a mensaxe, se valorou a oportunidade de facer esa proba só ás persoas que acudan a urxencias e as persoas que demostren un grado de afectación clara. Nos, en Galicia, de momento, seguimos facendo probas. Por tanto, vamos a intentar seguir facendo probas porque nos parece que dá máis seguridade aos pacientes, dá máis tranquilidade a esos pacientes, sobre todo pacientes con sintomatoloxía ou persoas con situación de risco. Pero é certo que, polo que sabemos, en algunha comunidade autónoma o Ministerio de Sanidade tamén está valorando a posibilidade de que esas probas se fagan exclusivamente para o persoal que acuda ás urxencias sanitarias. Insisto, en Galicia estamos facendo probas como estábamos facendo con normalidade en días anteriores. Se hai algún instrucción do Ministerio de Sanidade que nos obriga a deixar sin efecto o protocolo de proba, o diríamos a todos os galegos. Si o que hai é unha voluntariedade dos centros de saúde para que os que queiran poden seguir facendo probas, nós, mentras teñamos logística nos laboratorios de microbiología, seguiríamos facendo probas. Informativos Telecinco se refiere a protestas de profesionales sanitarios por falta de medios y pregunta si está al tanto de que existe este problema y qué le parece que los sanitarios estén trabajando sin equipos de protección adecuados para minimizar los riesgos del contagio. Onte quedou claro que o principal problema que temos desde o punto de vista sanitario, que en consecuencia o principal problema que temos neste momento, é a ausencia de suministros suficientes de protección, mascarilla, gafa, bata, e isto, pola noite, o Ministerio de Sanidade asumiu a responsabilidade de facilitar estes suministros. Pode haber en algún momento concreto, en algún hospital concreto, en algún servicio concreto, algunha tensión, pero neste momento entendemos que as tensións en Galicia son menores e o criterio xeral é que temos ese tipo de suministros. É certo que, e así o notificamos ao goberno, por escrito, na mañán de hoxe, que necesitamos mascarillas, necesitamos gafas e outro material para as residencias da terceira idade e tamén para a axuda a domicilio e a protección civil. Por conseguinte, insisto, isto é o primer problema que temos neste momento. Material suficiente de abondo para protexer a todo o persoal que teña un contacto, por suposto nos hospitais, nos puntos de atención continuada, pero tamén o resto de profesionais non sanitarios que están atendendo nas residencias da terceira idade, no servicio de axuda ao fogar, e tamén a outro personal que pode estar atendendo en servicios que se manteñen abertos ao público. La Voz de Galicia podría valorar a carga asistencial dos centros médicos hospitalarios de Galicia a día de hoxe e a marxe de resposta para os vindeiros días. Por outra parte, tendo en conta que en Madrid acapara case a metade dos infectados, como vería a Xunta que se mobilicen recursos humanos de Galicia para atender casos noutros territorios? A carga asistencial, a data de agora, non a posúo. O que sí temos, nos últimos días, fixemos unha cata de información nos servizos de urxencia, que son os que entran os pacientes por aí, polo menos se fai un primer triaxe, posteriormente se suben a planta para estar pouco tempo en urxencias. As urxencias hospitalarias en Galicia ata onte, hoxe non teño os datos, estaban disminuindo entre un 20 e un 25%. Eso quere decir que a xente, os galegos, cada día somos máis conscientes de que se non é grave ou moi grave, non acuden a urxencias. E iso é fantástico porque nos deixa espazo e nos deixa operatividade para atender as persoas con sospeita de contagio polo virus. E desde o punto de vista asistencial, pois baixamos a presión asistencial, baixamos a atención, estamos reprogramando
consultas, probas diagnósticas e actividade quirúrxica para ter camas de UCI e de reanimación dispostas ante calquera eventualidade. Hai hospitales onde estamos máis con maior presión, o Hospital da Coruña, por exemplo, hai outros hospitales que polo número de casos que están nunha situación de menor presión asistencial, pero como non sabemos a evolución epidemiolóxica do virus, pois todos os hospitais están activados ante esa eventualidade de necesitar camas de UCI ou de reanimación ou habitacións de aislamento para as persoas infectadas. Sobre todo, insisto, as persoas que están con edades superiores a 70, 75, 80 anos, que é a zona que máis nos preocupa. En todo caso, o número de hospitalizados ás 9 da mañá eran 49 hospitalizados no conxunto de Galicia. Evidentemente non son preocupación desde o punto de vista de ocupación sanitaria, e 9 en UCI. O 75,7% dos pacientes están na súa casa, o cual significa, por lo tanto, que non hai unha tensión de hospitalización, pero pode haber, insisto, nos próximos días. Sí, volviendo a las pruebas, Europa Press quiere saber si se puede computar el número de personas que están contagiadas con síntomas, pero la que no se les ha hecho la prueba, y cuál es la espera media de realización de las pruebas. Non podemos computar o número de personas que poden estar contagiadas, porque a maioría desas personas non o saben, e, por lo tanto, é imposible saber cantas persoas están contagiadas. Se unha persona non refire síntomas, non o sabe nin a persona, nin o sabe o sistema sanitario. Sobre a pregunta anterior de si podemos desplazar médicos á Comunidade Autónoma de Madrid, pois evidentemente, si nós temos médicos disponibles e a Comunidade Autónoma o necesita, por suposto que en casos de alarma como este, de emerxencia sanitaria, sempre estamos a disposición. En todo caso, isto sería probablemente coordinado polo Ministerio de Sanidade, pero nos interesa moito que Madrid vaya ben, porque eso supón, dado que o foco de maior incidencia despois da Rioja, pois supón que empezaríamos a vencer o problema. E en relación co outra pregunta, non sei exactamente cal é a demora media. O que si sabemos é que actuamos en función do que refiro o paciente. Non é o mesmo un paciente cun grado de febre alto que un paciente con grado de febre medio. E tamén non é o mesmo un paciente cunha idade superior a un paciente, pois un adolescente ou unha persona de mediana idade que vai a respostar con carácter xeral pois ben e vai a superar ese virus, insisto, con carácter xeral. E última, ABC pregunta cales foron as principais discrepancias que atoparon na reunión e se isto foi o que alongou o encontro virtual. Bueno, non é fácil valorar unha situación inédita. Non é fácil o consenso político e o marco xurídico, e hai que ensamblar o que queren os partidos políticos e o que permite a legislación. Un consenso político sin amparo legal sería unha irresponsabilidade aprobalo. O amparo legal probablemente poda limitar os consensos políticos. Creo que o lóxico é facer un informe xurídico, un informe en dereito, argumentado e sólido, e a partir de aí construir un marco no que nos podemos mover. Que se nos diga que capacidade temos para decidir e que espazo podemos tomar decisións. Eso, digamos que nos chegou un pouco de tempo chegar a esa conclusión, porque se hai consenso político, entón xa redactamos o texto deste xeito. Suspendemos e reactivamos as eleccións no momento en que as podamos celebrar e deixamos por superada os días que levamos invertidos na campaña electoral. Bueno, eso que un consenso político non sabemos se no marco xurídico ten garantías. Por exemplo, no goberno vasco fixeron o contrario. Supoño que para buscar a maior garantía reestableceron a posibilidade de retomar os 54 días dende a convocatoria do Lehendakari. Porque o seguinte, digamos que o que máis nos levou é establecer as reglas de xogo. A regla de xogo ten que ser
o consenso político ten que ensamblarse no ordenamento xurídico e non o contrario. Primeiro está o ordenamento xurídico e despois está o consenso. Se ensamblan as dúas cousas, entón será perfecto. Se polo contrario queremos facer algo que o ordenamento xurídico non lo impide, pois eu, dende logo, propoño como responsable das competencias de presidente da Xunta que eu non vou a dictar ningunha norma previa advertencia da súa ilegalidade. Ademais de todo isto, temos que oír a Xunta Electoral. Por conseguinte, isto ten complexidade. Consenso, marco xurídico e escoitar a Xunta Electoral e, posteriormente, o Goberno, en este caso o presidente da Xunta, decidir. Comprenderán que iso ten pois, algunhas complicacións. Pero, en fin, a reunión foi positiva, concretamos o marco, avanzamos nese marco e eu espero que antes do xoves que comenzaría a campaña electoral sobre unhas eleccións que xa acordamos que non se celebren, se é posible antes do xoves que comenzaría a campaña electoral, ter xa un decreto que deixe claro e definitivo que este asunto queda para o pasado, que agora nos vamos a centrar nos temas sanitarios e que cando se levante a alarma sanitaria e o estado de emerxencia sanitaria e o estado de alarma no país, retomaremos as eleccións autonómicas. Algo máis? Pois moitísimas gracias, como sempre, e boas tardes.